Eu son Mariña Lema, son mestra de educación primaria e son mestra por vocación. Mariña, e ti cando te decataches de que querías ser mestra? Pois eu tive no claro xa desde que teño consciencia de que quería ser mestra, sempre me gustou. Que é o que máis te fai ilusión cando chegas cada día a clase? Pois que te reciban con ilusión, que che traen un agasallo, que che deixan un dibuxiño na mesa, ou que che din agora si o entendo. E que che ensinan eles a ti? A ter paciencia. A saber que cada un pois ten os seus tempos, que a veces pois non necesita tantas explicacións, senón un pouquiño máis de cariño. A mellor algún neno ou nena destas moi probablemente ti marcarálos na súa vida, non? Eu creo que ese tamén é un pouco un obxectivo secundario, de decir, deixar pegada, pero eles tamén a deixan en ti. Sempre tiven clarísimo que quería ser mestra, estudei todo o que fixo falta para con 23 anos comezar a traballar na ensinanza pública. Eu tiña unha mestra que me acordarei sempre cando iba ao cole a Buño que se chamaba María. Era super boa. E despois, cando me tiven que cambiar de cole, eu choraba porque eu quería estar con María, eu, por min, iba ao cole o sábado e o domingo tamén. Imagino que será prácticamente imposible porque no día a día hai 1000 anécdotas, pero algunha que sexa así especial. Cando me ven, non saben situar moi ben a miña idade. Entón é como, profe, pero ti estás casada? Ou ti tes fillos? Pero se ten 18 anos, como vai ter fillos? Entón, como que me confunden? Eu creo que a vocación é vir con ilusión todos os días ao traballo e dar o 100% de ti, facendo todo por e para eles. Que tal a profe? Ben, Ben, pero ben ou ás veces enfádase? No. é super boa, aunque a veces si se enfada, Claro, é que se non fala ficha ben, igual se enfada, non? pero é moi cariñosa. Xogades moito? Sí, E aprendedes moito? sí. Que é o que máis che gusta da profe Mariña? Pois que é moi cariñosa, moi maja e pon as cancións moi guais. Pomos cancións, non me digas. E cantades? Sí. E bailades? Eu creo que ser mestra é a profesión máis importante porque da nosa saen todas as demais. E estamos creando o futuro, porque os nenos e nenas son o futuro.